A Consellería de Emprego, Comercio e Migración vén de anunciar que a Xunta de Galicia traballa na creación da futura Academia Virtual para persoas traballadoras autónomas para optimizar o rendemento da actividade deste colectivo, simplificar os seus trámites administrativos e fiscais e mellorar a súa xestión empresarial. Será un espazo de aprendizaxe accesible e adaptado ás necesidades específicas dos profesionais, proporcionando información e formación continua para axudalos coa normativa e aspectos de xestión como a facturación ou a rendibilidade do negocio, entre outros. Para iso, esta ferramenta vai ofrecer flexibilidade, xa que permitirá ás persoas traballadoras autónomas acceder aos contidos en calquera momento e aprender o seu propio ritmo. Tamén lles brindará a oportunidade de interactuar con outros profesionais e compartir experiencias. Esta acción é froito das propostas que realizan as organizacións deste colectivo na Mesa do Autónomo. Outra medida neste campo é a convocatoria de axudas unificada para autónomos dotada con máis de 40 millóns de euros e aberta ata o 30 de setembro e sobre a que as persoas interesadas poden resolver dúbidas co chatbot de intelixencia artificial habilitado para tal fin na Oficina Virtual do Emprego Autónomo. A Consellería destaca o labor tamén da rede de polos de emprendemento que conta con 15 oficinas por toda Galicia e leva atendido ao redor de 4.000 proxectos de diferentes sectores, preto de 730 nos polos da provincia de Ourense desde a súa posta en marcha en xullo de 2022.